O Concello de Noia programou unha extensa e variada oferta cultural que encherá de vida as rúas durante o verán. A música será unha das grandes protagonistas do Rúas Vivas, con citas tan destacadas como o Festival de Arpa ou o de Jazz. E despois tamén temos outro festival moi importante que é o Festival Internacional de Jazz, que pronto presentaremos con outro artista e outro director musical como Joaquín García, donde este ano ademais, como 850 aniversario, esa foi sempre a intención de Cultura, é gravar un disco con dous americanos, Jorge Pardo, Joaquín García, Alberto Conde ao piano, algo eu creo que irrepetible e que creo que podemos ter moitas posibilidades de presentalo aos Grammy. Eso nos din, eu creo que pode ser unha oportunidade que Noia teña unha presencia importante. O folclore e a tradición ocupan tamén un lugar destacado coa celebración do Día do San Cosmeiro ou a recuperación dos cantos de taberna. Haberá tamén espazo para a cultura urbana con iniciativas como o Festival do Peregrino, organizado pola Asociación La Grota. Destaca tamén a colaboración de Noia Histórica con actividades deseñadas por hostaleiros e comerciantes. Precisamente o presidente da entidade destacou a diversidade desta programación que contribuirá a dinamizar cada recuncho do pobo. E destacar dous puntos fundamentales que me parecen do programa, que son a diversidade de actuacións e de estilos e de integración que ten o programa e a diversidade xeográfica. Quero dicir, hai actuacións en prácticamente todo o pobo ou en todas as zonas de referencia de comerciais ou de hostelería do pobo. Dende San Lázaro ata Irmás Labarta, na Alameda, os Malecóns, o casco histórico. Eso denota unha preocupación clara por parte do Concello de crear e levar a actividade a todas as zonas do municipio, non? Os comercios e locais hostaleiros de Noia Histórica acollerán unha exposición dos distintos cartéis elaborados por Beiras Manteiga nas anteriores edicións do Rúas Vivas. Pretende ser un homenaxe ao pintor local que sempre colabora co deseño da imaxe deste programa.